José Ramón Gómez Besteiro aférrase ao cargo de que nunca pensou dimitir logo da crise aberta no PSDG polos últimos casos de abusos. Besteiro afirma que ese é un paso que lle corresponde aos acosadores. Galicia é a primeira comunidade en aprobar os presupostos de 2026. Un de cada 4 euros irá dedicado a gasto social. E as rebaixas fiscais, ademais, permitirán que os galegos aforremos 790 millóns de euros. Localizan o corpo sen vida do pescador que desapareceu onte pola tarde na Coruña. Varias persoas que estaban por ali preto viron un bulto aboiando preto da praia das Escravas en Riazor e deron o aviso de emerxencias, que procedeu a sacar o cadáver da auga. Sirat, de Oliver Laxe, é precandidata aos premios Óscar en 5 categorías. Entre elas, mellor película internacional, mellor banda sonora e mellor fotografía. É a película española xa con máis precandidaturas na historia. Que tal? Como está? Moi boa noite. Comezamos aquí o relato informativo do día no Telexornal Serán e facémolo falando de José Ramón Gómez Besteiro, do secretario xeral do PSDG, que asegura que en ningún momento pensou en dimitir. Resiste a presión dun número que cada vez é maior dos socialistas galegos que exixen dar un paso ao lado pola xestión do caso de José Tomé. Ao mesmo tempo, hoxe coñecíamos un caso de acoso laboral no que está implicado o alcalde de Barbadás, Xesús. Ola, que tal? Boa tarde. Había moita expectación ante a convocatoria urxente de Gómez Besteiro aos medios de comunicación esta tarde. Se especulaba mesmo coa posibilidade da súa dimisión. Nada diso. O secretario xeral dos socialistas galegos di que nin o pensou e que en todo caso deben dimitir aquelas persoas que acosan. Deu explicacións de como están a xestionar o novo caso de acoso no Concello de Barbadás e asegura que o están a facer coa mesma axilidade que o fixeron no caso de Xosé Tomé. Mantén a súa posición Gómez Besteiro mentres aumentan as voces críticas dentro do partido. Gómez Besteiro asegura que nunca pensou en dimitir. En absoluto. Creo que nese sentido son absolutamente contundentes, ¿no? Dimitir ten que dimitir o que acosa, ¿no? E tampouco de alguma maneira me decía se me sentía desautorizado sobre esas cuestións, non? Eu respeto moitísimo eses manifestos. Sinado xa por 400 socialistas que lle cuestionan a xestión do caso Tomé, entre eles Inés Rei ou expresidentes Laxe e Touriño. Abel Caballero súmase ás críticas, asegura que a dirección do PSDG se equivocou e reaccionou tarde. Se debería de abrir un proceso de reflexión dentro do Partido Socialista de Galicia e tomar decisións importantes. Outro asinante dese manifesto foi o alcalde de Barbadás, Xosé Carlos Valcárcel, denunciado agora por acoso laboral a unha militante que previamente denunciara acoso sexual por parte dun concelleiro que dimitiu en 2024. Gómez Besteiro pide a Valcárcel que entregue a acta de alcalde e a de deputado provincial. É chamativo que eu asine un documento e ao cabo de 4 días ocurra isto. E ademais que me pidan a min, que non son responsable de ningún deses feitos que se machacan, que me pidan a min algo que o secretario xeral de Galicia non fixo. Outro manifesto promovido por militantes da agrupación local de Lugo exixen tamén máis dureza contra as condutas de acoso. Mentres, Gómez Besteiro mantén que nunca falei con ninguna víctima, con ninguna. Pero aféanlle que coñecer o caso en outubro e non tomara ningunha medida ata a semana pasada. Enganar a militancia do Partido Socialista porque empezou dicindo que non sabía nada. Moncloa apoia públicamente a Gómez Besteiro, pero recoñecen desconcerto. A muchos hombres en el Partido Socialista esto nos ha pillado completamente descolocados, tengo que admitirlo. Señora Saída, empezaba a contactar con... En plena crise dentro do Partido Socialista por estes casos de acoso sexual, o Ministerio do Interior cesou o xefe da Policía en Lleida, despois de coñecerse unha condena de 2003 por acoso sexual agravado a unha subordinada. Antonio José Rollo ofreceulle á muller facilidades para ascender se mantiña relacións sexuais con ele. Todos estes casos de abusos e corrupción que rodean o PSOE están provocando tensións no goberno de coalición tamén. Os socialistas atenden á petición de Sumar e vanse reunir con eles esta mesma semana. Aínda que Sánchez rexeita remodelar o goberno con remodelacións que vayan máis aló da saída de Pilar Alegría para concorrer a esas eleccións en Aragón. Yo cuando Aragón llama no pierdo ni un minuto.
Pilar Alegría deixa o goberno para competir nas autonómicas. Outra muller exercerá de voceira. Descártase Diana Morant, ministra de Ciencia e líder do PSOE valenciano. Ya tengo suficientes encargos. Este é un dos poucos cambios que Sánchez prevé facer no seu gabinete. Os socialistas descartan a remodelación profunda que lle pediu nos últimos días Sumar. Yo no entiendo muy bien la relación entre un caso de presunto acoso en Monforte de Lemos o en Almusafes con el Gobierno de España. Puente cree que a petición está fora de lugar e faise esta pregunta. Se incluyen los ministros de Sumar. No sé si también hay que remodelarlos a ellos. En fin, le encuentro muy poco sentido. O PSOE acepta reunirse esta mesma semana con Sumar, que ve o partido de Sánchez así. Parece totalmente paralizado, enredado en una situación interna que nos parece realmente inaceptable. Para outros socios como o PNV, a situación é xa insostible. De enrocamiento personal. E para o Partido Popular só hai unha solución, que se adianten as xerais. No sé qué tipo de esperanza tienen en que cambien los ministros, porque claro, todos sabemos en qué tipo de caladero iría a buscar Pedro Sánchez a sus próximos ministros, probablemente en algún sitio en el que haya muchos delincuentes. Pedro Sánchez comparecerá no Congreso pola corrupción, pero non será este ano, como exixía o Partido Popular. Pois no Senado o Partido Popular instou os socialistas a rebelarse contra a actual dirección que cualifican de corrupta e machista. Dende o Partido Socialista insisten en que non admiten leccións dos populares. Un gobierno que se esconde, que huye aterrado, que ha implosionado por su corrupción, por sus excesos, por sus abusos machistas asquerosos. Señorías del PSOE, recuperen su partido, el de toda la vida, el de González, el de Guerra. Rebélense contra quien ha impregnado de corrupción un partido centenario. Por cada imputado o involucrado en un proceso judicial por corrupción que haya pertenecido al Partido Socialista, por cada uno hay 3 del Partido Popular. Nosotros podemos equivocarnos en las personas, pero no nos equivocamos en los valores. Las mujeres de este país saben que el feminismo y la igualdad siempre ha venido de la mano de los gobiernos del Partido Socialista Obrero Español, mientras el Partido Popular estaba en contra. Pois se lles parece, neste punto imos volver ao Parlamento de Galicia porque o país Galicia converteuse hoxe na primeira comunidade autónoma en ter aprobados os seus presupostos pro vindeiro ano. Xesús. Hola de novo, aquí no Parlamento esta mañá aprobouse a Lei de Orzamentos e esta tarde a Lei de Medidas Fiscais que acompaña a esta Lei de Orzamentos. En ambos casos, só cos votos do Grupo Popular, en todo caso, suficiente para impulsar unhas contas que superan os 14.200 millóns de euros. A oposición votou en contra, di que ese aumento do 2% resulta cativo. Nun momento de incerteza política en España, o Parlamento de Galicia dalles luz verde ás contas que marcarán a vida dos galegos en 2026. Esta estabilidade está a contar con estas contas e que sigamos con o noso camiño de potenciar os servizos públicos. Unhas contas que non convencen nas filas do Partido Socialista, falan dunha rebaixa das partidas para os servizos públicos e rexeitan as rebaixas fiscais cando se lle reclaman máis cartos a Madrid. E logo falan de compromiso social. Pois ben, aquí está o seu compromiso. Recortes, parálise e soberbia. Dende o Bloque Nacionalista Galego poñen o foco na política forestal e nos servizos asistenciais, din que as contas consolidan un modelo que consideran fracasado. A realidade é que non pasan a máis mínima proba do algodón. Son uns malos orzamentos para Galiza. Pero os populares unhas contas que dan a Galicia a estabilidade necesaria para seguir avanzando. Nunca un goberno amosou un compromiso cos servizos públicos comparable ao goberno que preside Alfonso Rueda. Unha folla de ruta coa que din os populares Galicia seguirá sendo unha illa de estabilidade. E Galicia será a primeira comunidade autónoma en prohibir a venda de bebidas enerxéticas e vapeadores tamén a menores de idade. Son algunhas das medidas que recolle a Lei de Protección da Saúde dos Menores e de Prevención de Condutas Aditivas aprobada polo Parlamento de Galicia. A norma actúa tamén perante o uso inadecuado de videoxogos e redes sociais. A lei seguiu adiante cos votos a favor do Grupo Popular. Nin socialistas, nin tampouco os nacionalistas apoiaron este texto. Consideran que este texto legislativo é insuficiente, ineficaz e ambiguo. Esta é unha norma viva que se adapta aos cambios sociais e aos novos hábitos da mocidade que tanto cambiaron ao longo destes anos, recollendo as novas sustancias e condutas que serán dependencia. Falo de vapeadores, bebidas enerxéticas, xogos en liña ou de uso compulsivo das redes sociais.
A atención sanitaria no rural leva un ano reforzándose cun novo servizo que vai sobre rodas. As unidades móviles de radiografías que se desplazan ata os centros de saúde que non teñen este equipamento. É un programa pioneiro do Sergas que, ademais, lles aforra aos pacientes unha viaxe ao hospital. É unha unidade móvil dotada do equipamento necesario para realizar radiografías. Busca achegar esta proba diagnóstica aos centros de saúde que carecen dela. Móvense eles para evitar que o fagan os pacientes. Paréceme espectacular que non teñamos que desplazarnos. O aparcamento é incómodo en Santiago e aparte que é unha cousa rápida. É unha maravilla isto. A unidade móvil de radiodiagnóstico forma parte dun programa piloto que polo de agora só está disponible en algúns concellos da área de Santiago para unha poboación de 32.000 veciños. Cubrimos concellos de Órdenes e os que están alrededor, que sería Mesía, Frades, Trazo e Tordoia e tamén Santa Comba. Despois dun ano, o balance é de 5.700 pacientes atendidos, os que lles realizaron 6.200 radiografías. É exactamente igual que nun centro de saúde calquera. Eu fago a radiografía, proceso aí a imaxe o que necesite e xa envío. E xa se sube directamente á historia do paciente. Aquí, o espazo reducido, pero moi operativo. O único que non se pode facer é as columnas totales, porque a máquina é especial, e depois tampouco se pode facer nada que implique meter unha camilla, porque non temos o espacio físico. Pero do resto podese facer todo. Este é un paso máis para achegar asistencia sanitaria á poboación do rural. Eu xa sabía que ia a funcionar, porque é que a xente con mobilidade reducida ou a xente maior que non ten a disposición de alguén que os poida levar ou sin carné, sabes? Entón a xente chega aquí e está contentísima, verdad? Pois dende mañá xa se van poder solicitar as axudas de ata 100 euros para a compra de lentes a menores de 16 anos. A ministra de Sanidade achegouse esta tarde ata unha óptica para presentar o Plan Veo, que así se chama. O desconto aplicarase directamente na tenda, no establecemento. Os menores de 6 anos terán que levar unha prescripción médica. As axudas cubrirán a compra de lentes e lentes de contacto tamén no que queda de ano e durante todo o ano 2026. E o Goberno aprobou unha transferencia de 100 millóns de euros ás Canarias para atender a menores migrantes non acompañados. Débese a que esta comunidade está en situación de continxencia migratoria. Estes cartos teñen como obxectivo garantir a protección axeitada aos menores. Segundo o Goberno, Canarias atende neste momento a máis de 4.500 nenos inmigrantes non acompañados. A Xunta de Transferencias Navarra-Estado ratificou por unanimidade o traspaso a esa comunidade, a Navarra, da titularidade dos tramos da autoestrada AP68, a que vai entre Bilbao e Zaragoza. Eses tramos que decorren por territorio da comunidade foral. O traspaso inclúe as funcións e tamén os servizos asociados a esta vía. Anunciárono o ministro de Política Territorial, Víctor Torres, e o vicepresidente primeiro dese goberno foral, Félix Taberna, logo da reunión que celebraron esta tarde en Pamplona. Por certo, que Diego Calvo, o conselleiro de Presidencia, considera un agravio a Galicia por parte do Goberno de España os acordos con outras comunidades. Nun chío que publicou na rede social Xe, laméntase de que Galicia segue aínda agardando respostas sobre os permisos de traballo ou sobre afondar na colaboración respecto dos avisos meteorolóxicos. Mais asuntos, o Goberno non aclara o futuro da autovía Lugo-Ourense. Nunha resposta a dous deputados do Partido Popular, o Executivo fala na necesidade dun estudio integral e refírese a esta autovía como un corredor. Evita concretar prazos para a súa execución. A autovía entre as dúas provincias estivo paralizada, lembrarán, durante décadas, pero partidos e sociedade civil consideran vital a súa terminación para dinamizar o interior de Galicia. Máis cousas, a multinacional padronesa Cortizo abreu unha nova planta de reciclaxe de aluminio en Coirós. Usan alí a tecnoloxía máis innovadora para transformar chatarra en lingotes de aluminio cunha das pegadas de carbono máis baixa do mercado. A esta nave de Cortizo en Coirós chega a ferralla dos 5 continentes para darlle unha nova vida. Aquí reciclan aluminio usado de fiestras, cubertas ou barandas retiradas de edificios ou rodas de bicicletas para producir cilindros de aluminio 100% reciclado. Aplicando a economía circular.
porque esa chatarra, unha vez clasificada, entrará na fundición para converterse en materia prima cunha das pegadas de carbono máis baixas do mercado. Cun investimento de 38 millóns de euros e a creación de ata 40 empregos directos ao máximo da súa produción, proxectos como este de Alfonso Rueda son un exemplo da industria pola que aposta a Xunta. Estas iniciativas que mandan esa mensaxe que é posible seguir crecendo, seguir fabricando e cada vez respetar máis o medio ambiente e cada vez adaptarse máis a exixencias que van a ir medrando, e moito máis en Europa, isto ten que saberse. A planta ten capacidade para producir 100.000 toneladas de aluminio reciclado ao ano. E continuamos falando de industria. A Comisión Europea propón retirar o veto total á fabricación de coches de combustión máis alá de 2035. No seu lugar, pretende autorizar unha produción limitada que non supere o 10% das emisións de CO2 que estaban permitidas no 2021. A proposta atende a relaxación das medidas que solicitou a industria, especialmente tamén a Alemanha, pero é contraria á chamada de España a manter os obxectivos acordados, os obxectivos medioambientales. Segundo a Unión Europea, a medida non vai impedir acadar a neutralidade climática no ano 2050. E a China responde á Unión Europea con novos arancéis á carne de porco importada. As taxas poderían chegar ata o 19% e afectarán de maneira desigual aos países produtores. María. Si, os aranceis máis elevados aplicaránse a Bélxica, a Alemanha e os Países Baixos, mentres que España sufrirá un impacto menor cunha taxa do 9,8%, a metade do gravame actual. A China é un mercado clave para o porcino español. De feito, o ano pasado exportáronse 540.000 toneladas, sobre todo de produtos como orellas, morros ou patas de porco, con pouca saída aquí en Europa, pero moi demandados no xigante asiático. Iso sí, quedanse fora destes aranceis produtos como o xamón ibérico, un dos produtos estrela a nivel mundial da gastronomía española, e tamén os embutidos que apenas se comercializan na China. A medida chega como resposta directa de Pekín polos aranceis europeos aos coches eléctricos chineses. Calquera medida que afecte a carne de porco ten repercusións aquí no país, en Galicia, porque somos a comunidade que ten máis exportacións de España. Temos 27.000 granxas, o 32% do total. Os nosos produtores envían a carne aos matadoiros de Portugal e de Burgos, dende onde exportamos a todo o mundo. Por certo, que en Cataluña confirmaron 10 novos casos de peste porcina en Xabarís, así que aumenta a 26 o número de positivos, todos dentro dunha zona acoutada polo primeiro foco na provincia de Barcelona. Hoxe houbo tractoradas ali para pedir prezos xustos. E o Goberno insta a Unión Europea a tomar medidas contra o Reino Unido e outros 3 países que acaban de fixar un recorte nas cotas de xarda moito menor que o que recomendan os científicos. O ministro de Pesca di que vai en contra dos intereses comunitarios. He dado instrucciones de movilizar inmediatamente a todos los Estados miembros que Alemania, Holanda, Bélgica, Dinamarca y otros, Irlanda, hemos estado en el Consejo batallando por ello, para que tomemos inmediatamente por parte de la Comisión medidas comerciales de retorsión, porque es absolutamente inaceptable. No Reino Unido, a policía detivo un adolescente sospeitoso de asasinar a unha nena de 9 anos ao sureste do país. María. A policía mantense cauta sobre a motivación deste crime, do que apenas trascenderon detalles e que deixou a poboación de Weston-super-Mare no suroeste de Inglaterra consternado. O mozo, detido como presunto asasino desta nena de 9 anos, continúa baixo custodia policial e apenas se coñecen detalles tampouco sobre a súa identidade ou a relación que tiña coa menor. Despois de informar a familia, a policía abriu unha investigación criminal para esclarecer os feitos. A propia policía confirmou que aínda non se completou a identificación formal da vítima, a que habrá que facerlle a autopsia. Os axentes buscan agora recabar toda a información posible entre a veciñanza para esclarecer este terrible crime. Pois imos agora ata Coruña. Esta tarde localizaron o corpo sen vida do pescador que desapareceu onte, Alejandro.
Sí, foi contra as 5 da tarde cando un grupo de persoas que estaban a seguir o rescate viron un bulto abollando no medio do mar aquí nesta zona das Escravas. Tras avisar os servizos de emerxencia, unha embarcación e tamén un helicóptero procederon coa localización e rescate do cadáver que foi trasladado ao porto de Oza. Un home de 66 anos levaba desaparecido dende onte pola tarde cando saiu a pescar pola zona do Monte de San Pedro. Imos agora de seguido e rapidamente a todo outro punto de directo porque din as prediccións da EMET que este inverno non vai ser moi frío, Patricia. Sí, a EMET dice como serán, segundo as súas previsións, os 3 meses do inverno que comeza o día 21. Non será un inverno moi frío, as temperaturas estarán por riba do promedio, pero no que se refire á chuvia comportarase dun xeito normal. No máis inmediato teremos un Nadal seco e frío, deixamos atrás un outono especialmente cálido, día EMET que o 2025 acabará entre os 2 ou 3 anos máis cálidos dende que hai rexistros. Estamos casi no Nadal, a iluminación enche de vida as vilas galegas, os mantos dinamizan as rúas e animan a festexar estas datas. Hoxe visitamos Betanzos, Iván. Máis de 630.000 luces LED iluminan o Nadal de Betanzos. Un Nadal pensado para gozar nas rúas, cunha iluminación que chama a atención pola súa elegancia e que combina, sobre todo, cores douradas e prateadas. Unha árbore de 16 metros de altura preside a Praza García Irmáns e, ademais, tamén este ano incorpóranse elementos que lembran o globo de papel que cada ano se eleva polo San Roque e que é un emblema desta vila de Betanzos. Na Alameda e tamén nas prazas principais, tanto as xardineiras como as árbores tamén se cobren de luces, unha iluminación que está tanto no centro histórico como tamén nas zonas rurais. Diz que hai máis cans que nenos en Galicia e é que a sociedade cambiou. Así que haberá que cambiar tamén outras cousas na nosa maneira de convivir. Os expertos destacan a necesidade de educar os animais e tamén as persoas. Levámolos á praia, o noso hotel de vacacións ou mesmo de compras. Os cans están xa presentes en case todos os espazos da nosa vida. Para facilitar a convivencia, os expertos apostan por unha boa educación. Muy básico es que aprendan tanto los tutores como los perros el paseo bien dado, con unas correas adecuadas y con unos manejos de las correas adecuados, así como una educación básica del perro, ¿no? Pues que aprenda órdenes tan básicas como que acuda a la llamada cuando le llamas, que haga un sentado con permanencia cuando se lo pides. Facilitar a convivencia mesmo cos veciños dun edificio pasa por coñecer as características de cada animal. Cada perro, a súa raza tamén, son específicos para cada cousa. E logo tamén hai xente que según as modas, pois teñen cans que non poden levar o seu nivel. Entón, aí é donde habría que darlle a corrección á persona o elixir o can. Cada vez máis persoas recorren a axuda dos expertos para adestrar os seus cans. Porque los perros también, al igual que los humanos, necesitamos ciertas normas para desarrollarnos y tener una convivencia sana con los demás. Só en Galicia hai censados máis de 700.000 cans, con donos que os integran como un membro máis da familia. Xa non deben de caber na casa e agora suma un novo recoñecemento máis. Luís Tosar, a medalla de ouro ao mérito en Belas Artes, canda el, outros 34 premiados por destacar na creación e na difusión da arte e da cultura. Tosar conta con 3 premios Goya e tamén a medalla de ouro de Galicia. Seguimos falando de cine e logo de confirmar a súa precandidatura aos Óscar coa súa película Sirat, o director galego Oliver Laxe convértese en protagonista nunha exposición do Museo Raíña Sofía. O Centro Estatal de Arte Contemporánea acolle o universo creativo de Laxe coa instalación Who, Baila como se ninguén nos vise. Trátase dun proxecto persoal e inmersivo que combina material da rodaxe da súa película Sirat coa música electrónica e vídeos dunha viaxe súa por Irán. O film é candidato para optar aos Óscar en 5 categorías, precandidato para optar aos Óscar en 5 categorías, dicía, incluindo mellor película internacional, mellor banda sonora e mellor fotografía. Digamos, trabajando y de repente viene alguien y nos dice que tenéis 5 nominaciones. Es muy loco, O sea, ¿cómo no creer en la magia del mundo? Sí, sí. ¿Cómo no creer que vivimos en un mundo encantado y... no? Pues ¿Qué crees que están viendo los académicos en esta película? Bueno, yo creo que la gente está cansada de ver las mismas pelis.
Hoxe cumpriría anos Antonio Vega, que faleceu, lembrarán, en 2009 aos 51 anos de idade por un cancro de pulmón. Despediuse da vida como a viviu, cos sentimentos sempre a flor de pel. Deixou un mundo cun "Quérote moito, mamá" nos beizos. Comezara na música co seu primo na histórica banda Nacha Pop, un dos grupos vencellaron o que despois chamaron a Movida de Madrid. Antonio falaba baixiño, pero sentía moi alto e deixaba pegada fonda, tanto que en Malasaña o carón do mítico Penta 4, que era o puff do que se falaba na Chica de ayer, Madrid puxolle o seu nome a unha praza pequeniña. Xa en solitario, gravou despois 7 discos, 2 deles en directo, e deixounos xoias, como esta Loita de Xigantes, que xa poden escoitar e ver na pantalla. Sexan felices. Ata mañá. Chao. Sueño tanto y